esta segunda parte do tema número 5 dedícase á interacción entre depredadores e presas. Cando mm, falamos da depredación, eh, o habitual é que nos veña a mente unha imaxe como a que se presenta na figura. Eh, os grandes depredadores típicos dos documentais de natureza, como os leóns, neste caso, comendo unha cebra. Eh, Os depredadores son organismos que se encargan de obtener su energía mediante la uh, alimentación de a partir de los cuerpos de otros organismos vivos e por lo tanto no solo son los uh, depredadores que acabamos de ver sino que por ejemplo esta ave de presa una serpiente, sería también un depredador. Estos son los depredadores que consideramos habitualmente cuando pensamos en este tipo de interacción. Pero hay otros tipos de depredadores un poco más sutiles. Esto que se muestra en el vídeo es una larva de un efemeróptero, de un macroinvertebrado de los ríos. Está situado sobre una pedra eh, en este momento está en descanso, pero enseguida veremos cómo se empieza a mover. Eh, empieza a pasar a sus mandíbulas, que se eh, pueden entrever eh, en algún momento eh, por debajo de la cabeza. Está raspando la superficie de la rocha para alimentarse de da, las da, algas que crecen en esta rocha. Este también es un depredador. Evidentemente no pensamos o no lo consideramos un depredador tan fiero, tan fiero como podemos pensar con un león, pero también se trata de un depredador, en este caso un herbívoro. Eh, herbívoros de otro tipo, por ejemplo, como este tapir na eh, selva de, eh, amazónica de Ecuador, también son depredadores. Eh, que en este momento, pues, como podemos observar, se está alimentando de parte das súas presas. É dicir, un depredador que, a diferenza do que estábamos a pensar antes, eh, vendo os leóns, eh, na súa alimentación non necesariamente acaba completamente coa vida da súa presa, pero sí pode dar lugar a danos importantes. É dicir, temos diferentes tipos de depredadores cando eh, falamos desta interacción. Os depredadores máis típicos ou característicos son os que acabamos de mencionar, os leóns, os tigres, eh, pero tamén eh, unha soniña como esta que vemos aquí, que de, se alimenta eh, depredando sobre os pulgóns. Eh, a característica que os define é que son organismos que eh, para alimentarse capturan e matan inmediatamente a súa presa e ademais consume moitas presas ao longo da súa vida. Eh, moitos dos insectos son así, son eh insectívoros en si sí mesmo. Por exemplo, aquí vemos eh unha lar, unha libeliña que está alimentándose neste caso dunha araña, tamén é un depredador típico. Un segundo tipo de depredadores son os que podemos eh calificar de apacentadores, que nos libros en inglés aparecen co, co a denominación de grazers. Eh, en alguna traducción ao castelán pois se les chama eh, ramoneadores Ainda que o verbo ramonear non penso que se son máis apropiado para este tipo de, de interacción Eh, Trátase de organismos herbívoros que se alimentan das súas presas comendo só unha parte, por exemplo, este coleóptero comendo follas de, de ameneiro, ou esta larva, esta iruga de, de British Greeny, de un noctuido que está alimentándose dunha planta que crece nas dunas. Entón, consumen moitas presas ao longo da súa vida, pero só unha parte pequena desa presa, ou habitual, e raramente os seus efectos son mortais sobre a presa. Aquí temos outro exemplo, eh, o miocastor, o coipo, alimentándose de millo en una plantación en Italia. Trátase de un herbívoro. También son apacentadores organismos que se alimentan de animales, no solo los herbívoros. Aquellos que se alimentan, por ejemplo, de sangre de sus, de sus presas, como por ejemplo este carracho que tenemos aquí fotografiado o Obviamente un mosquito. Aquí vedes o mosquito alimentándose da miña propia sangue, o mosquito tigre, o Aedes albopictus, que é transmisor de moitas enfermidades en zonas tropicais e que lamentablemente foi introducido de forma accidental en Europa. Eh outro exemplo moi chamativo, este sapo, un Bufo marinus no río Napo en Ecuador, que ten un carracho de unhas dimensións extraordinarias e que tamén trátase de un Tipo de depredador, depredador especialista. Estos los podemos denominar parásitos. Los parásitos consumen parte de su presa, normalmente no son mortais para a presa, pero atacan a muy pocas presas a lo largo de su vida, en muchos casos incluso una sola. Eh, Estos que acabamos de ver serían eh, parásitos, pero también son parásitos, por ejemplo, las eh, plantas. Que se alimentan obtendo a savia de los árboles que, sobre las que crecen, por este, este que te ves aquí un muérdago. eh, os insectos minadores que se alimentan do parénquima das, das follas e que van deixando como esta especie de, de firmas de sinaturas nas follas, por exemplo este de aquí, que ten eh, o seu efecto. Podemos incluso observar as distintas fases de crecemento da larva que vai deixando as súas exuvias as súas peles, a medida que vai crecendo. Isto é unha larva minadora. Entón temos eh, que son parásitos. Y eh, e finalmente tenemos un cuarto tipo de depredadores que serían los parasitoides. Los parasitoides son insectos, todos ellos. E son insectos en seral de dos grandes grupos, los eh, dípteros, que engloban a las moscas e afins, y e los himenópteros, donde están las vespas, abellas, formigas y e otros organismos parecidos. La mayoría dos de parasitoides pertenecen a estos dos órdenes de insectos. Eh, son como una mistura dos depredadores anteriores. Tenemos por un lado que... Eh, se desenvolve no interior de outros insectos, polo tanto, cando saen, matan a súa presa, en este caso se parecen aos depredadores típicos, eh, pero están asociados a unha súa presa ao longo da súa vida, en este caso se parecen a eh, o que acabamos de denominar parásitos. Pero como non lle causan a morte, a morte de forma inmediata, senón solo ao final do seu desenvolvemento, pois tamén se asemellan en parte o que sería un apacentador. Eh, Os parasitoides son animais de unha grande interés económico porque constituen aproximadamente un 25% das especies de animais existentes. Eh, prácticamente todos os insectos teñen polo menos un parasitoide ou máis que se alimentan deles, de tal xeito que sirven como mecanismos de control biolóxico de moitas pragas. De aí, como decía antes, eh, o interés económico deste grupo. Temos aquí un par de exemplos de parasitoides. Eh, puxen unhas fotografías dunha larva eh, de un díptero que se alimenta do parénquima dunhas flores, dunhas follas, perdón, neste caso dunha planta acuática do xénero Potamoxeton. Eh, aquí está a larva, aquí está a pupa da larva e aquí temos o adulto da mosca que sae desa larva, desa pupa. E ao lado da mosca temos un parasitoide. Este parasitoide está especializado en alimentarse das larvas desta mosca. E aquí o vemos precisamente en forma de pupa no interior da pupa da mosca. Así que o parasitoide emprega o corpo da súa víctima para alimentarse del e sair convertido nun adulto que despois vai atacar as larvas da mosca da cual é parasitoide específico. Hai moitos parasitoides, como comentaba. Aquí temos outro exemplo de un parasitoide que ataca as formigas. Aquí vemos o adulto, unha pequena mosca, do xénero microcelia que está voando ao redor das formigas e que eh, pon os ovos sobre a formiga e as súas larvas se van a alimentar do corpo da formiga. Ben, entón os parasitoides son organismos de un gran interés eh, dende un punto de vista aplicado na ecoloxía. Eh, temos, polo tanto, xa definidos os cuatro tipos de depredadores principais. A continuación vamos a presentar un modelo de depredadores e presas que é clásico na ecoloxía e que corresponde ao modelo de Lotka-Volterra desta interacción. vamos supoñer que ocurriría con un depredador en ausencia, perdón, cunha presa en ausencia do seu depredador. Se chamamos P a presa e D ao depredador, eh o que ocurriría para unha presa que no ten depredadores, sería un crecimiento de forma exponencial, asumiendo que eh, hay suficientes recursos, no ambiente, eh, por lo tanto podemos ignorar de momento la competencia intraspecífica entre las presas. Esto sería lo que hoy ocurriría a presas si no hay depredadores. Crece de manera exponencial. Qué le pasa al depredador? Vamos a poderlo ver ahora. Bueno, esto sería la tasa intrínseca de crecimiento de la presa, y la gráfica que obteníamos de este tipo de ecuación sería algo así. ¿no? La densidad de la presa aumenta de manera exponencial a medida que pasa el tiempo. Si tenemos depredadores, entonces la presa crece. en función da súa tasa intrínseca de crecemento e do número de presas existentes, pero parte desas de presas van ser depredadas, van ser aproveitadas polo depredador. E eh, por iso podemos poner aquí un signo negativo, porque a reducción do tamaño da poboación da presa dependerá do número de depredadores, do número de presas e da eficiencia eh, en captura que este depredador teña das presas. Porque non sempre que o depredador atope unha presa, vai ser capaz de capturarla, só so en algunhas ocasións. Así que esta sería a eficiencia de captura das presas. Ben, agora pensemos que ello ocurre o depredador en ausencia de presas. Ben, eh, obviamente, se non ten presas que son o seu alimento e o recurso principal que precisa, eh, o depredador vai eh, sufrir un descenso poboacional, un decrecemento e ese decrecemento será exponencial pero exponencial negativo, por eso ponemos aquí un signo menos eh, a tasa que agora nos interesa non é a tasa intrínseca de crecemento senón a tasa de mortalidade que vai ser ademais multiplicada polo número de depredadores, esta tasa de mortalidade o que implica que ao longo do tempo o depredador terá este tipo de eh, evolución cara a extinción isto en ausencia de presas eh, Ahora bien, en presencia de presas o depredador crecerá de manera ilimitada, siempre y cuando tenga presas suficientes. Eh, podemos escribir, por lo tanto, la ecuación para o depredador como la uh, tasa intrínseca de crecimiento, tasa in, perdón, instantánea de crecimiento del depredador, sería igual a eficiencia de asimilación e captura de las presas por el número de depredadores por el número de presas menos la tasa de mortalidad por el número de depredadores. Así que tenemos a las dos ecuaciones planteadas. Eh, esta f, eh, eh, como decía, a eficiencia en asimilar las presas. O valor de e se lo pusimos antes, que sería a eficiencia en la captura. Pero una vez que a presa es capturada, tiene que ser transformada en biomasa de depredador. Por eso tenemos que poner ahí un eh, coeficiente adicional, que sería esta f, para. Eh, medir precisamente ese grado de eficiencia en transformar a biomasa de, de, de presa en eh, biomasa de depredador. Eh, o no, un modelo, por lo tanto, tiene esta forma. Esta sería A ecuación para a presa y esta sería A ecuación para o depredador. ¿En qué momento pues, eh, a presa deja a de crecer? Podemos igualar esta ecuación a cero y e descubrir en qué circunstancias a presa no crecería. Isto o temos feito nesta imaxe de aquí. Es, sería, polo tanto, igualar a ecuación a cero. Se despexamos cero, eh, perdón, se despexamos o valor desta de, de, de ecuación, eliminamos as P nos dous lados, nos queda R igual a E por D, é dicir que a densidade da presa, eh, que, eh, o valor da, da, da presa que vai de, eh, establecer eh, un crecemento cero, será igual a R Partido por E. Un depredador, una cantidad de depredadores igual a R partido por E. Y esto es una constante porque tanto R como E son valores constantes. Es decir, no es una recta eh, variable como en el modelo de, de um, competencia, sino que se trata de un valor constante. No caso do depredador, facemos o mesmo tipo de eh, ecuación, igualamos a cero, despesamos e atopamos que o depredador deixa de crecer cando o número de presas se xa igual a m partido por f multiplicado por e, que tamén é unha constante, igual que no caso anterior. Eh, é dicir, estas dúas ecuacións Eh, nos dan lugar ao noso modelo de depredador-presa. Aquí temos o número de presas, número de depredadores, a eficiencia na captura, a eficiencia na transformación, a tasa de crecemento das presas, a tasa de mortalidade do depredador. Eh, en que momento, como dicim, dic, decíamos antes, eh, o crecemento da presa se fai cero? Pois eh, o representamos aquí, nesta gráfica, onde temos o número de depredadores frente ao número de presas e como dicíamos antes o valor que fai que o crecemento da, da presa sexa cero sería un número igual de depredadores e eh, igual a R partido por E que como é unha constante é unha línea horizontal por riba deste valor a presa disminúe por debaixo deste valor a presa aumenta porque hai máis presas dos que, eh, das que o depredador pode con consumir No caso, do eh, depredador eh, eh, a figura sería prácticamente igual, pero situada en la vertical, porque tenemos o depredador no su vertical. Así que esta sería o valor do número de presas, perdón, vamos a ir hacia atrás, o valor do número de presas que... Eh, eh, fai que o crecemento do depredador se xa cero. Por debaixo dese valor, o depredador ten poucas presas e, polo tanto, diminúe de densidade. Por encima dese valor, o depredador ten moitas presas e pode crecer. Eh, para ver o resultado deste, deste modelo, podemos eh, superponer a, as dúas eh, ecuacións, as dúas eh, representacións gráficas, perdón, que acabamos de ver, e eh, teríamos algo así. Eh, os vectores resultantes de esta, das interaccións entre depredadores e presas nos darían lugar a este tipo de eh, sistema que en realidade se miramos a orientación dos vectores o que está é eh, oscilando ao redor de un valor central, é dicir o que teríamos sería como predicción por parte do modelo unha oscilación, unha oscilación con un retardo. Eh, se a presa está en azul vai aumentando a medida que pasa o tempo, entón os depredadores poden aumentar de densidade van consumindo as presas, unha vez que consumen moitas presas, a densidade da presa cae. E se a densidade da presa cae, os depredadores con un certo retardo tamén empezan a caer en densidade, esa caída de densidade do depredador permite que a presa se recupere, volve a subir a súa densidade e despois dun tempo volve a subir a densidade do depredador. É dicir, este modelo tan simple de depredador-presa que acabamos de presentar predice eh, oscilación ao longo do tempo nas densidades da presa e do depredador. Como xa comentábamos na eh, na, no tema anterior co modelo de competencia, eh, é moi importante resaltar que un modelo matemático tan simple como este é unha sobre simplificación, unha caricatura da realidade. O motivo de poñelo aquí é que ilustra os principios do uso de modelos matemáticos en ciencia e, ademais, nos sirve para pensar acerca de qué nos predice este tipo de eh, modelos matemáticos. Pero sin esquecer que eh, estamos perdiendo realismo porque... Eh, no caso da presa consideramos que non ten competencia, por exemplo, no caso de depredador consideramos que só ten esta presa e é a única presa da que se alimenta, estamos considerando que o ambiente é totalmente despreciable no noso modelo, en fin, evidentemente a situación é moito máis complexa do que o modelo está representando. Pero é moi interesante ver que con un modelo como este chegamos a unha predicción tan bonita como esta, unha oscilación perpetua das poblacións de depredadores e presas. Agora podemos nos preguntar, realmente, isto ocorre na natureza? Hai oscilacións dos depredadores e das presas? Pois sí que as hai. Eh, dos casos máis famosos, eh, un dos casos máis famosos é precisamente esta, a oscilación entre os lebres, as lebres e os linces eh, no Canadá, Eh, podemos ver, estos datos son datos reales de número de, de, de lebres, el número de linces cazados por los de, de depredadores humanos, en este caso, eh, podemos ver una oscilación eh, que con un ciclo de unos 12 15 años, depende un poco de la situación, pero es bien interesante eh, comprobar que eh, existen oscilaciones de este estilo, estilo tal como predice nuestro modelo. Eh, estudiando este caso en concreto, pues, eh, as conclusións parecen indicar que estas eh, oscilacións non se deben precisamente a interacción entre os, eh, entre os linces e as lebres, pero deixo vos aquí isto como pequeno misterio. Buscade un poquinho máis de información acerca da interacción entre as, entre as lebres e os linces en Canadá para entender por que se producen este tipo de ciclos. Alguns exemplos da depredación e da importancia do ambiente que comentaba antes que non estaba incluído no noso modelo. Eh, aquí temos un experimento feito con eh, ácaros, presas e depredadores aquí hai unha fotografía do xénero Eotetranicus, que é un ácaro depredador, podemos ver, perdón, é a presa, e podemos ver que pasaría con esta presa se non hai depredadores. Se os metemos nun experimento en laboratorio, pues podemos ver, estos son os días que transcurren, como aumenta a súa pobación e se mantén máis ou menos en torno a unha cantidade que representa a, a capacidade de carga para ese ambiente. Algo que explicamos no tema anterior. Eh, ahora ben, que pasa se introducimos un ácaro depredador? Pois pues esto é o que ocurre. Dixamos que a presa suba e introducimos ao cabo de uns 15 días o depredador. O depredador empieza a subir a toda velocidade, consume moitas presas, acaba con elas, se extingue a presa, se extingue o depredador. É dicir, nestas circunstancias, o modelo de, da interacción entre depredadores e presas conduce á extinción Dos, dos organismos. ¿Por qué esto así? Pues porque los depredadores son tan eficientes que consiguen acabar con su presa y, evidentemente, una vez que consiguen esto, acaban con ellos mismos. Entonces, ¿cómo podemos prolongar no tiempo esta interacción? pues no laboratorio basta colocar algún sistema un poco más complejo y aquí tenemos lo que ocurriría si ponemos escondites a presa, es decir, si hacemos que sea más difícil para el depredador atopar a presa. Entonces, en este caso, conseguiron en este experimento mantener a población la población de depredadores de presa durante más de 200 días con tres ciclos de oscilación, que, como decía, o que o no su modelo está a predecir. Es decir que En circunstancias simples, pero o suficientemente complicadas como para que eh, o depredador non poida acabar coa presa, se producen oscilacións. Eh, estudiando o comportamento dos depredadores, e aquí é moi importante, polo tanto, esta rama da ecoloxía, que se chama ecoloxía do comportamento, eh, podemos eh, atopar indicacións acerca de como optimizan os depredadores o seu comportamento. Eh, un ejemplo está en este gráfico. Eh, Tenemos aquí un depredador, en este caso un carangrejo, que o que come son eh, mesillones. Y e lo que está representado aquí es el tamaño de mesillón, desde los más pequeños que tienen un centímetro, dos centímetros, tres centímetros. e eh, vemos a enerxía que produce comer cada un destes mexillóns para un cangreso. E podemos ver que os mexillóns pequenos dan pouca enerxía, os que son un pouco máis grandes dan máis, os que son máis grandes dan aínda máis e canto máis grandes máis enerxía nos dan. Pero eh o problema eh que eh esta línea de enerxía, o problema é que a distribución dos dos, dos mexillóns no no ambiente natural é esta e vemos que a enerxía que o de, que a presa pode producir para o depredador é eh, máxima en torno aos 21-22 centímetros, perdón, milímetros de longitude para o caso De este depredador. Sin embargo, el depredador no come exactamente esos como más probablemente, sino algunos un poco más pequeños. Y esto tiene que ver con dificultades para este depredador para abrir un mesillón que ande más grande. Por eso no va a comer los mesillones más grandes. Otra cuestión que se puede descubrir con facilidad estudiando el comportamiento de los depredadores es que hay depredadores que tienen capacidad de. de elixir a presa máis abundante e outros depredadores que están tan especializados que prácticamente sempre van preferir a mesma presa. No exemplo da esquerda, da esquerda temos eh, mesillóns e un depredador, neste caso un caracol mariño, e esta é a distribución de presas por parte do caracol. Esta é a porcentaxe de mesillóns da especie edulis que se lle ofrece, é dicir, ningún Hasta o 100%, y aquí a porcentaje de mesillones de la especie Edulis que este depredador come de ningún hasta o 100%. Si el depredador fuera indiferente con respecto a la presa, comería la misma proporción en que se le ofrece. Aquí se estaban ofreciendo dos tipos de mesillones diferentes. Entonces, si diéramos un 50% de mesillones de la especie Edulis, o depredador debería comer un 50% de mesillones de la especie edulis. Eh, o mismo, si tuviéramos un 80%, debería comer un 80%, etc. Sin embargo, vemos que eh, O depredador elise. Y elise siempre a la especie edulis por arriba da otra especie. No ten eh, capacidad de cambiar de presa. En este otro caso, tenemos un ejemplo de un depredador, un guppy. Eh, se están dando dos tipos de presas. eh, tubífidos, que son eh, gusanos, que aparecen no fondo do acuario, e moscas drosofila, que están colocadas na parte da superficie da auga. Eh, que fai este animal cando se lle dan moitos eh, eh, gusanos no fondo do acuario? Pois se concentra en comer eso, por riba do esperado. Sin embargo, se hai poucos, olvida a, estes, eh, a estes, estas presas e se concentra na superficie en comer as drosofila por eso os as presas de tubífidos están por debaixo do esperado. Así, aquí o que vemos é un cambio na preferencia por parte do depredador. Sempre vai ir a tentar de a alimentarse da especie da presa máis común. Un concepto clave na relación entre depredadores e presas é O que denominamos resposta funcional do depredador Aquí vos puse unha definición do que representa esa resposta funcional Sería a relación que existe entre a tasa de consumo A velocidade de consumo das presas por parte do depredador E a densidade da presa Representado nun gráfico sería isto Se damos cada vez máis eh, alimento Cuanto dese alimento come eh, O depredador aquí eh, daphnia E se está alimentando de unha levadura E o que vemos é que cando hai máis levaduras, máis come, pero só hasta certo punto. A partir de aquí, de maneira lineal, ademais neste tramo, a partir de aquí xa non é capaz de comer máis. Isto sería unha resposta funcional que denominamos de tipo 1 porque é lineal na parte onde hai unha correspondencia entre a abundancia da presa e o consumo desa presa. Hai máis tipos de respostas funcional. Por ejemplo, en este caso tenemos una respuesta funcional de tipo 2 que es gradual, es decir, o incremento en la velocidad de consumo por parte de esta larva de libélula de sus presas, que ahora apresa o que antes era un depredador, trátase de da Dafnia, eh, aumentando a densidad de presa, aumenta o consumo, pero aumenta de manera gradual, hasta alcanzar una máxima tasa de depredación que sería esta que topamos por aquí. Finalmente temos unha resposta funcional de tipo 3, que denominamos eh, eh sigmoidal, onde o incremento de, do consumo pois, sigue segue unha, unha a relación a, asintótica gradual, despois eh crece moi rápido e de novo se eh acostumbra ou se habitúa a un valor máximo. Neste caso Moitos eh, parasitoides siguen una respuesta eh, funcional de tipo 3. Esto tiene relevancia a la hora de entender. A, a forma en que estos depredadores pueden actuar sobre una presa. Si consideramos que los parasitoides son organismos de interés en control biológico, pues podemos entender que saber cuál o tipo de respuesta funcional del depredador permite predecir y permite planificar mejor algunas estrategias de control biológico de pragas. Vendizando esto de lado, eh, podemos falar agora un pouco da coevolución entre depredadores e presa. A coevolución é unha evolución por parte dun organismo en resposta á evolución de outro organismo. Por iso se dice que coevolucionan, evolucionan de maneira conxunta. Eh, de tal maneira que os depredadores tenden a facerse cada vez máis eficientes en capturar a presa, como vemos aquí unha lagartixa comendo unha iruga, Pero as presas tamén tentan, tentan eh, no tempo evolutivo, por selección natural, eh, cada vez son máis hábiles na capacidade de eh, escapar do seu depredador. Hai unha simetría moi importante nesta coevolución depredador-presa. Eh, supoñamos que os depredadores e as presas eh, son... Eh, hasta tal punto dependentes un de outro que o depredador prácticamente só se alimenta dunha presa e esa presa prácticamente só ten un depredador. Eh, en nestas circunstancias esperamos por eh teoría evolutiva que eh as presas teñan moita máis presión para escapar que os depredadores para capturar eh dito de maneira eh moi coloquial para que se entenda o que quero dicir, O depredador está correndo para conseguir a súa cea, mentas que a presa está correndo por salvar a súa vida. É evidente que a presión de selección na presa é moito máis intensa que a presión de selección no depredador. Isto conduce a superpresas e superdepredadores, ou, como definiu no seu momento Ramón Margalef, o modelo de Tom e Jerry, en referencia aos debuxos animados destes dúas personaxes. Eh, as presas, polo tanto, se van defender, se van defender do ataque do depredador e cada vez van ser máis eficientes. De que maneira se poden defender as presas? Eh, temos aquí unha clasificación dos mecanismos de defensa das presas. Por un lado, temos defensas de tipo físico, temos tamén defensas de tipo químico e temos mecanismos de tipo conductual, que son uh, aqueles que denominamos cripse, aposematismo e mimetismo. Vamos ver uns cuantos exemplos, algunhas fotos que nos mostran precisamente este tipo de eh, mecanismos de defensa. En primeiro lugar, defensas físicas. Eh, as árbores, por exemplo, son presa de moitos herbívoros. Aquí vemos o tronco de, dunha árbore na Estación de Biodiversidade de Tiputín e na Selva Amazónica de Ecuador, que está coberto de espiñas moi fortes. Para que tipo de depredador sirve esta defensa. Evidente que no puede servir para defenderse, por ejemplo, de eh, eirugas. Las eirugas podrían perfectamente trepar por este tronco, pero sí puede servir para defenderse de depredadores de tipo eh, mamífero que tengan que trepar por este tronco, que van a tener una gran dificultad para ascender mm, precisamente pola presencia destas espinas. O sea que aquí eh, a defensa eh, do, da presa ademais ten especialización en cuanto ao tipo de depredador que tenta de, eh, au, de evitar ou de ausentar. Eh, As espiñas son un mecanismo moi utilizado no reino animal. Aquí vemos outro exemplo moi típico, os ourizos, tanto os ourizos de mar como os ourizos terrestres, ou os ixtrix ou eh, eh, os porcos piñes, eh todos estes son animais que utilizan espiñas para defenderse dos seus depredadores. Ehm Ademais de, destas de defensas físicas e das defensas químicas que falaremos despois, temos os mecanismos que decía conductuais de comportamento. Neste caso, vamos ver unha, unha sucesión de fotografías que mostran este tipo de situación. Primeira foto, unha bolboreta xeométrida que imita follas secas e que, polo tanto, evita ser detectada polos seus depredadores que normalmente son aves. Eh, outro exemplo, eh un noctuido que tamén eh ten manchas que imitan o fondo onde normalmente está posado. Aquí o que ocurre é o que se denomina unha destrucción da silueta. É decir o que está facendo con estas manchas é camuflarse e evitar que a súa silueta sexa recoñecida. Eh a perfección por parte da imitación do fondo eh, inanimado por certos organismos, é impresionante. Aquí podemos ver un xeométrido, esta é unha foto tirada no río Lérez, eh, que se posa sobre eh, substratos cobertos de liques e que imita totalmente eses liques. Eh, outro exemplo, aquí nun tronco, tamén na estación de biología de Tiputini, eh, esta é a volvoreta máis grande que existe do, dentro do ámbito das bolboretas nocturnas. Eh, para dar unha idea do seu tamaño, aquí estou eu sinalando este o animal. Eh, podemos ver como é prácticamente imposible de detectar cando está posado nun tronco. E fixémonos que isto non é só unha cuestión de imitación do, do, do fondo, sino que tamén a bolboreta sabe perfectamente que se ten que pousar en, de forma vertical para que a súa silueta non se sa visible. Ejemplos de Cripse hay muchísimos, como este saltón australiano que vive en los troncos de ciertas especies de árboles y que imita a perfección, o este otro saltón que, como podemos ver aquí, imita a coloración do campo de cabazas donde está viviendo. Aquí podemos ver un detalle. E idéntico en coloración a su a, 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 a lugar donde normalmente está y sin embargo esta misma especie viviendo solo unos metros más al lado no en el mismo campo donde en vez de cabazas hay eh, trébol tiene este aspecto es decir que eh, eh, o animal es capaz de asustar a su apariencia a o fondo que predomina no lugar onde vive. E este é outro dos exemplos eh, impresionantes da acción da selección natural sobre o comportamento das presas. Eh, exemplos como este son innumerables. Aquí vemos unha ra que imita follas secas, tamén do fondo eh, dun bosque, en este caso de novo na selva amazónica. Aquí nun bosque seco do Ecuador, pero neste caso é unha, unha lagartixa, a que vemos aquí, unha nolis. Eh, A se puede ser tan especializada que ciertos organismos realmente dejan de ser o que parecen, eh, eh, tienen eh, aspecto completamente anómalo, como estos insectos pau. Aquí podemos ver este un insecto pau, esto es un fásmido, sin embargo, o la diapositiva anterior, estos son saltons. Es decir, son organismos que pertenecen a ordes dentro de los insectos completamente diferentes, pero acaban pareciéndose muchísimo porque ambos imitan pau. Los especialistas, como decía, son increíbles en su capacidad de imitar ramas, como esta larva, eh, una iruga de un seométrido. Y esto ocurre en todo tipo de ambiente, no solo en ambientes terrestres, como las imágenes que acabamos de ver, sino también en ambientes submarinos, como esta eh, peise eh, plano que podemos ver aquí en el fondo eh, en una playa de, de cerdeña. Aquí tenemos otro ejemplo la imitación de coloración. da, da, do fondo é perfecta e se o animal se atopa sobre unha zona que ten unha coloración lixeramente diferente, pois cambia. E aquí podemoslo ver, aínda que con dificultade, porque a imitación é casi eh, eh, a máxima perfección posible, como imita a coloración un pouco máis crema das eh, e eh, restos de cunchas que aparecen neste lugar. Eh, a coloración críptica eh, tamén Se pode transformar, como este caso, en unha coloración críptica, un peixe que se camufla moi ben na area, pero que se se ve eh, eh, ameazado pola presencia dun de depredador, pois cambia e, de repente, mostra coloracións moi chamativas. Isto sería unha coloración de tipo de adver advertencia. Que imos ver agora que significa. Os depredadores tamén poden ser facer crípticos, é dicir, poden xogar ao mesmo xogo que eh, acaban de facer as presas. Aquí temos unha araña Sobre una flor que imita la coloración de esa flor, eh, por lo tanto, pasa desapercibida para sus presas. eh, ou pode pasar desapercibida para os seus propios depredadores. Outra araña, neste caso, como vedes, cunha coloración ben diferente do fondo, eh, non sempre son capaces de eh, atopar eh, un, unha flor ou unha planta coa coloración que máis les convén. Aquí vedes outro exemplo, a, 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 araña está totalmente camuflada dentro da flor e a volvoreta que ven libar pois, acaba sendo presa desa, desa especie hai máis alternativas, por exemplo, certos organismos poden facerse o morto. Eh? Facerse o morto é o que denominamos técnicamente tanatose. Eh, este é un mecanismo de comportamento para tamén escapar de certos depredadores que non recoñecen como posible presa a un organismo morto. Ben, todos estes exemplos que acabamos de ver son eh, casos de cripse eh, que mostran a imitación por parte da presa do fondo inanimado. Pero hai outro tipo de eh, imitacións que son eh, as que denominamos aposematismo. Neste caso, os organismos eh, aposemáticos chaman a atención sobre si sí mesmos. Non están tentando de camuflarse, como por exemplo todas estas larvas de irugas que vemos aquí, ou como por exemplo as vespas que temos neste nesta imaxe, ou esta vespa crabro, que é a vespa máis grande deste de grupo dentro de Europa e que se semella bastante á vespa velutina. pero esta é unha especie autóctona. Ben, este animal eh, está mostrando claramente que se trata dun organismo perigoso que ten meleno, que ten capacidade de facer dano e eh, en lugar de eh, imitar ao fondo mostra combinacións normalmente de coloracións entre amarelo, laranxa negro e branco y también vermello que son las que normalmente llaman atención los depredadores. Las aves aprenden rápidamente a evitar organismos con esta coloración. La mayoría de las vespas son amarelas y e negras. Aquí ves otro ejemplo, a vespa más grande de Europa, a flavifrons que eh, ten cabeza amarela, ten cuerpo amarelo sobre fondo negro, eh, y dando a atención, llamando atención sobre sí mismo. Eh, los organismos venenosos, por lo tanto, son eh, en muchos casos aposemáticos, es decir, presentan coloración de advertencia. Otro ejemplo, la volvoreta monarca. Eh, que muestra coloraciones, como siempre digo, eh, son combinaciones de laranja, amarelo, negro, vermelho y e blanco, eh, claramente indicando que es venenosa para aves. Otro ejemplo, unha, un ártido europeo, también con el mismo tipo de combinación. Más ejemplos, aquí tenemos eh, coleópteros de género meloe, son meloidos que tienen coloración negra y e vermelha, eh, que van indicando que son. Eh, velenosos. Los meloidos son eh, organismos muy mm, comunes en ciertos casos en las flores, e siempre tienen, como podemos ver en estas imágenes, coloraciones de advertencia porque se trata de organismos que son venenosos para las aves. Eh, También los vertebrados pueden eh, ser capaces de tener coloración de advertencia, como esta ra, que es eh, típica do bosque amazónico. O esta pintega que podemos ver aquí, de nuevo combinación de colores eh, amarelas, negras, vermellas naranjas, esta serpiente, doméstico, es decir, todas ellas muestran una conversencia sobre la misma pauta de coloración que a pauta de coloración de advertencia, que se trata, por lo tanto, de un mecanismo de defensa de la presa. Eh, finalmente, tenemos también organismos que son miméticos. Eh, no confundamos mimetismo con cripse. Eh, A cripse é a imitación dun fondo inanimado ou dun oxeto inanimado, mentres que o mimetismo é a imitación doutro organismo. Neste caso, os organismos miméticos imitan a coloración dun organismo aposemático, é dicir, dan eh, falsa información, por exemplo, este coleóptero ten o aspecto dunha vespa, sen embargo, é completamente inofensivo non ten aguillón, non ten capacidade de producir dano, pero aproveita o seu parecido coas vespas de tal xeito que uh, os organismos posiblemente depredadores del non o atacan. Esto que vedes aquí non é unha vespa, aínda que se pareza. Esto é unha mosca da familia dos sírfidos, que están moi especializadas precisamente en imitar a coloración das vespas, dos himenópteros eh, que son aposemáticos. Así que temos aquí un organismo mimético. Outro exemplo. Isto imita tamén a unha mosca, pero imita a unha vespa. E isto que vemos aquí é unha volvoreta, de novo, imitando a unha vespa. Por tanto, como podemos comprobar con estes mecanismos, hai moitas presas especializadas en imitar a uh, organismos venenosos e sacar proveito disto dando unha información falsa para os depredadores. Noutros casos as presas, e con este remato esta uh, revisión de fotografías de eh, mecanismos de comportamento, empregan mecanismos para asustar aos posibles depredadores. Eh, moitas volboretas e outros organismos que son presa de aves mostran nas súas asas pois eh, coloracións que eh, semellan Hoyos de vertebrados depredadores que puedan asustar a una ave que se aproxima a él. Normalmente, estos hoyos están eh, ocultos, eso se muestra en un momento apropiado para asustar al depredador. Y ten bastante efecto. Bien, dejamos por lo tanto, estas cuestiones de mecanismos de defensa de la presa y pasamos a otra temática. A herbivoría en si sí mesma é un efecto ou unha interacción ecolóxica moi relevante que pode dar lugar a paisaxes como esta que vemos aquí. Isto é o Parque Natural de Cazorla en maio de en marzo de 1990 con un ataque moi forte da procesionaria. Eh, organismos herbívoros apacentadores que están prácticamente matando os piñeiros. Esa é a impresión que temos, están secos e isto é o mes de marzo. Sin embargo, que pasou? nos meses seguintes, pois que a procesionaria acabou de alimentarse as larvas se enterraron para pupar e os piñeiros se recuperaron perfectamente aquí está o mesmo sitio en agosto de 1990 así que a resposta das plantas fronte aos herbívoros, unha das respostas máis eh, habituais é a súa capacidade para tolerar o ataque e empregar mecanismos de compensación dese, dese ataque que llamamos que por lo tanto a interacción entre herbívoros y e plantas. A tolerancia emplean mecanismos de compensación de tal forma que las plantas mejoran a eficiencia fotosintética porque perderon follas que daban sombra, es decir, que de manera incidental o de manera secundaria algunos herbívoros que se concentran en comer algunas follas de las plantas pueden incluso mejorar a eficiencia fotosintética de la planta. Eh, as plantas poden utilizar reservas que estean eh, en outros tecidos ou que poden estar, por exemplo, en tubérculos, poden redistribuir a distribución da fotosíntese, poden aumentar a tasa de fotosíntese e eh, aumentar así, eh, redistribuir a productividade. Un exemplo desto, o temos neste mecanismo de compensación por parte de unha, un, dunha umbelífera ao ataque Por parte de insectos depredadores a sus sementes. Esto es el número de frutos que consiguen producir las plantas en las eh, umbelas primarias, en las umbelas secundarias y e en las umbelas terciarias. Las umbelas primarias, las plantas C, que son las plantas control, no atacadas por los herbívoros, producen hasta mil sementes, mil frutos en esas umbelas. Mientras que cuando la planta es danada y atacada por los depredadores, prácticamente reduce a una cuarta parte a su producción de sementes en esas umbelas primarias. En las umbelas secundarias, las plantas control e depredadas prácticamente producen el mismo número de sementes y sin embargo en las umbelas terciarias, que es donde los depredadores apenas atacan, las plantas control casi no producen ningún tipo de semente, producen muy pocas y e las plantas danadas producen un número muy elevado de sementes, de tal seito que al final... Plantas control, e plantas danadas, están produciendo prácticamente el mismo número de sementes, es decir, compensan o ataque eh, que reciben la umbela primaria aumentando a productividad de la umbela terciaria. Un segundo tipo de efecto de los herbívoros sobre las plantas es la eh, aparición de defensas de tipo químico. Recordad que antes. Pusemos que eh, muchas presas responden frente o ataque dos depredadores desenvolviendo mecanismos de defensa químico. Pues esto es típico de las plantas. Cuando una planta, por ejemplo, es eh, atacada, aumenta la producción de compostos, y esos compostos suelen ser negativos para los depredadores que se están alimentando de ella. Así que en muchos casos los vivos más especializados no son, no son solo capaces de sobrevivir a ese veneno, sino que incluso tiran beneficio de ese veneno para ellos mismos. Esto es una heliconia, una planta muy bonita que podemos atopar en las selvas amazónicas. Bueno, las heliconias son o alimento exclusivo prácticamente dos genera Heliconius, que como podéis imaginar se alimenta precisamente de esas plantas. Bien, estas son polvoretas de tipo aposemático. Tienen coloraciones, la arancha, negro, blanco, vermello, eh, combinaciones de, de varios de, esas, de estas cores que indican claramente para las plantas que son especies eh, venenosas y ese veneno o tiran precisamente de la planta de la que se alimenta. Del mismo fan van las eh, volvoretas monarca que antes comentábamos y estas volvoretas son venenosas para as aves. Eh, si nos llegamos a una ave en eh, un aviario, una volvoreta monarca, un ave que nunca ve una de estas volvoretas, se alimenta de ella. Eh, no sabe que esto es venenoso. Sin embargo, como eh, aprende enseguida, esto que ocurre a cabo de un tiempo. A ave está vomitando eh, aquello que come porque se siente muy mal precisamente por comer una volvoreta que es venenosa. Este individuo puede que no morra, o más probable que no morra, pero aprende a lección y a partir de ese momento evitará. comer este tipo de presa así que temos unha presa que eh, emprega as defensas químicas das plantas no seu propio beneficio. Ademais desto as interaccións entre herbívoros e plantas pois dan lugar a defensas físicas por parte das plantas que antes comentábamos tamén para o caso dos animais, as espiñas. esas espiñas típicas das acacias de África que tentan de evitar que mamíferos herbívoros de gran tamaño como as hiirafa se alimenten delas. Para rematar tenemos también además las eh, interacciones herbívoro-planta que dan lugar a efectos de tipo desproporcionado. Decimos esto cuando los herbívoros consiguen ser eh, tan eh, reincidentes, ataques de tipo repetitivo, que acaban por producir un daño muy fuerte en las plantas e incluso pueden provocar la muerte de estas plantas. Eh, esos serían los efectos que las plantas son incapaces de compensar. as veces os herbívoros actúan como vectores de enfermidades. Os áfidos son o equivalente dos mosquitos para o caso das plantas. Alimentándose dunha planta a outra poden transmitir virus e bacterias. Eh, poden deste xeito eh, eh, facer enfermar as plantas de tal maneira que o herbívoro, sumado ao efecto do, do patóxeno transmitido polo herbívoro, acaban coa planta. Eh, hay también eh, ejemplos importantes en la literatura de eh, que si las plantas están en situación debilitada por culpa, por ejemplo, de la competencia, pues eh, a presencia de los herbívoros puede producir eh, precisamente ese efecto desproporcionado e incluso a muerte o eh, a presencia de contaminación. Es decir, en aquellos casos en que. Eh, los herbívoros se combinan con algún otro factor estresante para la planta, se puede producir un efecto desproporcionado e incluso a morte de planta. Para rematar este tema, compre resaltar que eh, algunos casos, casos de herbivoría no son depredación, sino que son mutualismo. Por ejemplo, los froitos. Aquí vemos eh, froitos... Eh, atípicos porque crecen sobre los troncos de estas árboles que es precisamente donde estas árboles producen a sus flores y estos frutos están ahí para atraer a, atraer a un animal herbívoro un frugívoro, y eh, este es un beneficio mutuo la planta da un fruto para que el herbívoro o coma y el herbívoro eh, na su Eh, eh, no seu comportamento vai distribuir as sementes da planta e ademais a maioría dos herbívoros fruxívoros son mm, o mellor mecanismo que as plantas teñen para dispersar as súas sementes. De tal xeito que, eh, aínda que é unha depredación porque o herbívoro está alimentándose de parte da planta, non é un caso de, eh, de unha interacción negativa, senón un caso de unha interacción positiva, un mutualismo. Ben, con isto rematamos este tema. Temos, polo tanto, vistas todas as eh, interaccións entre mm, depredadores e presas. E eh, no tema sucesivo, pois se falará das interaccións positivas destes mutualismos que acabamos de introducir aquí.